One foot in front of the other. Benvidos a unha nova edición de Padexando. Tan só unha semana despois, a pista David Cal volvía a xuntar os mellores padexeiros do panorama. Días atrás, nestas augas do encoro de Pontillón de Castro, competían tres campións olímpicos, Cristian Toro, Marcus Cooper e Carlos Pérez. Nesta ocasión tocaba a quenda aos deportistas que algún día terán que asumir a responsabilidade de participar nuns xogos. A Copa de España de novas promesas sobre a distancia de 1000 metros volvía a ser unha magnífica referencia para calibrar o estado de saúde do piragüismo. Hai uns anos a Federación Española divide os cadetes en A, neste caso os nados no 2003, e B, para a xeración do 2004, para que o salto de categoría dende a promoción sexa máis liviá. Moitos dos padexeiros xa chegaban a esta Copa de España cos deberes feitos. En varias categorías, 18 deportistas xa conseguiran a condición de semifinalista no Campeonato de Inverno, polo que tan só quedaban 9 prazas para completar as roldas previas ás finais. En función do posto na semifinal, os deportistas accedían á final A, B ou C. Comezamos o repaso ás finais coa de paracanoe. A pesar de contar nesta categoría cadete VL3 cunha soa participante, para Andrea Galego do Breogán non deixa de ser un pasiño máis de cara á súa integración neste tipo de campeonatos. Como a medalla de ouro xa tiña a dona antes da saída, aproveitamos para comentar un par de detalles técnicos. A que leva Andrea é unha embarcación que se coñece como VAX, que ten un patín que se pode colocar á dereita ou á esquerda, a elección do deportista. Como nas canoas, este tipo de barcos non levan timón. O control da dirección realízase cunha pá dunha soa folla e co seu repadexo. Mentres vemos o final dos 1000 metros de Andrea, comentar que xa son moitos os clubes que contan con deportistas para canoe, pero van un paso por diante o Breogán e o Aranjuez. Primeiras padexadas da final A cadete. Os primeiros espadas da categoría estaban entre os elixidos. O primeiro en tomar a iniciativa foi Ernesto Goríbar, do piragüismo El Sella, marcado de preto polo madrileño do Aranjuez Rodrigo Losada. Dous padexeiros acostumados a loitar polas medallas. Por detrás, cunha estrategia distinta, esperaban os baleares Alex Graneri, do Náutico de Palma, e o actual campeón de España, Bruno García, do San Antoni. Foi unha fin de semana moi ventada, con fortes refachos, que a pesar de ser a favor da marcha das piraguas, incomodaba a meirán de parte dos deportistas. Como xa fixera Cooper nos xogos, Bruno García comezaba cunha remontada que o alineaba con Goríbar. O rapaz das Illas Baleares recordou que cando hai que ir fino é no último 200. Unha fortaleza impropia dun deportista da súa idade e a gañar con autoridade nun dos pratos fortes desta Copa de España. Na final dos cadetes B, ou de primeiro ano, podíase pensar que a regata estaba máis aberta. Certo é que o pasar da promoción a unha categoría onde moitos deportistas xa están becados en centros de tecnificación, sempre pode haber cambios nos primeiros postos dun ano para outro. A única referencia deste 2019 era o Campeonato de Inverno sobre 5000 metros en Arcos de la Frontera. Na Vila Gaditana, Marcos Caballero e Rubén García estiveran un chanzo por enriba do resto. Nesta final non lle pesou a responsabilidade o padexeiro do Deportivo Cisne. Caballero colleu o mando da carreira dende a saída, cunha técnica con algún detalle por pulir, pero moi efectiva, padexaba moi concentrado. Nos planos aéreos, aprézase perfectamente que o grupo non era quen de achegarse ao líder. Pola contra, ata 5 padexeiros pelexaron ata os últimos metros pola medalla de prata. A primeira posición que ia ser para Caballero, que se permitiría algún luxo na liña de meta.
para os canoístas, xa puidemos comprobar en roldas anteriores que o vento afectáballe de forma distinta a zurdos e a destros. Precisamente o protagonismo nos primeiros metros na final do SA foi pro vento. Deixaba na cuneta a dous padexeiros, un era Cristian Agu, un dos claros favoritos. Sen o rapaz do Port de Pollensa, a carreira semellaba un man a man entre os canoístas do Rodeira, Joel Becerra e Raúl Estevez. Becerra, que se caracteriza por aproveitar ao máximo cada padexada, distanciaba cada vez máis o seu compañeiro de clube. Gran vitoria, aquí a cadar un dos talentos emerxentes da canoa galega. Foi bastante difícil porque, bueno, as condicións do día hai bastante vento, como se verá na imaxe, bueno, bastante solas, pero bueno, intenté aí un pouco agachado, pero bueno. Sola cosa, te digo una sola cosa, insisto, no importa que miren tus ojos, solo como lo quieran mirar. Tengo ritmo, tengo armonía, tengo todo para triunfar, y mi madre siempre me dice, Connie, ponte a bailar. Sabimos a incidencia do vento nestas finais, pois na seguinte carreira tiñamos que engadirlle a menor experiencia dos padexeiros. Os canoas da categoría B aprenderon dos maiores e fixeron unhas saídas en demasiados alardes. A ausencia de Segundo Franco, actual campeón de España, deixaba un pouco orfa esta final. David Bautista sorprendía no primeiro treito o resto de finalistas. Bo coñecedor dos detalles destas instalacións de Verducido, o rapaz do Cidade de Pontevedra, máis acostumado a pelexar por postos por enriba do décimo, avanzaba cun estilo frío, pero moi fluido. No último 200, tocaba aguantar os envites do resto de participantes e aguantar os fortes refachos de vento. Máis de un estivo a piques de saír do carreiro, unha saída de pista que no piragüismo equivale a descualificación. Saltaba a sorpresa e o triunfo que ia ser para David Bautista, que deixaba a máis de 3 segundos a Juan Gómez da Escola de Piragüismo Aranjuez. Creo que salimos ben, aínda que as olas e o vento foi un inconveniente, pero todo ben, todo ben. Remataban as finais individuais para os rapaces, entraban en xogo as mulleres, mesmas categorías A e B e mesmas embarcacións, o K1 e a C1. Comezaban as maiores nunha carreira onde de novo o vento de popa complicaba o desenvolver 2000 metros. Unha asturiana, Andrea Rodríguez, e unha vasca, Uxue Arsuaga, partían coa responsabilidade de pelexar polo ouro. Dúas deportistas dun nivel moi parello, quizáis con lixeira vantaxe en carreiras de sprint para Arsuaga, campeoa de España na distancia no 2018. Uxue pertence a un dos clubes que mellor traballa a canteira, o Santiago Tarrac de Irún. Ao competir nos carreiros centrais, folles sinxelo marcarse unha a outra, pero nese punto estivo o seu erro. O segundo treito da carreira de Carla Corral, que padexaba pola liña 7, é para enmarcar. A deportista do Sirio ten unha complexión moi forte, pero leva unha campaña irregular. Un dato, quedou fora das 30 mellores no Campeonato de España de Inverno. Significativa ia ser a súa reacción ao cruzar a liña de meta. Na seguinte final participaban as deportistas que máis comentarios espertara entre os adestradores nas roldas previas. Destacaban a súa madurez en riba dunha piragua. Chegaba esta Copa de España cunha medalla de bronce en Arcos de la Frontera. O ouro fora para a galega do Breogán, Carmen de Besa, que tamén participaba nesta final. Xa falamos das súas cualidades, toca presentala Lucía Val, que padexaba polo carreiro número 6. Collía a cabeza den dos primeiros metros. Dase a circunstancia que defende as cores do Albiones de Navia, un dos clubes emblemáticos do Principado de Asturias, pero en horas baixas. Lucía puidose tomar o luxo de non apertar no último 200 para evitar algún disgusto de última hora. A casualidade fixo que se repetira o podio do Campeonato de Inverno, pero a inversa.
unha emocionadísima Lucía Val, pasando da terceira posición a primeira nesta Copa de Novas Promesas, un ouro que deixou un dos momentos máis emotivos desta fin de semana. Chega o momento de ver a unha das grandes estrelas da canoa galega e española, Antía Romero, xa é un dos faros desta disciplina, a pesar de contar con pouco máis de 15 anos. Padexeira que xa sabe o que competir nuns Xogos Olímpicos da Xuventude, non é ningún segredo o traballo que realiza coa canoa feminina no Cidade de Pontevedra Miguel Ángel Villanueva Miki, que lle está dando lustre a unha modalidade que vai ter representación nos Xogos de Tokio. Carreiras en historia, tamén a loita pola prata, onde a compañeira de Antía, Ángela Jorge, non tiña demasiadas dificultades en deixar atrás ao resto de participantes. Último treito, onde o vento puxo en algún atranco a Antía, detalle anecdótico noutra carreira plácida para canoísta do Cidade de Pontevedra. Derradeira final en embarcación individual da fin de semana, 1000 metros por diante para as 9 canoístas cadetes B. Protagonismo para galegas e baleares, ao contrario que noutras categorías, nesta un pequeno grupo destaca sobre o resto. Padexeiras que campeonato a campeonato non deixan marxe de manobra a outras deportistas. As que a metade de carreira pelexaban polos 5 primeiros postos eran as mesmas que tamén loitaron por esas mesmas posicións no campeonato de inverno. Daquela, Valeria, unha das xemelgas Oliveira do Breogán, obtivo unha vitoria contundente nesta Copa de España e a polo mesmo camiño, por detrás, as padexeiras do Port de Pollensa, María Moreno e María Prats, tampouco tiñan dificultades para manter as posicións de medalla. Valeria non se relaxou nos últimos metros e seguía moi concentrada coa vista posta na liña de meta. Triunfo esmagador para a canoísta do Grove, que deixaba a máis de 25 segundos a cuarta clasificada. Foi moi dura, xa que había moito vento, pero levouse ben. Xa os vimos na auga, agora toca velos no podio. Na canoa, ouro para Joel Becerra, do Rodeira. Bruno García, do San Antoni, no K1A. Nos canoas B, David Bautista, do Cidade de Pontevedra. Marcos Caballero, do Cisne, no K1B. Andrea Galego, do Breogán, en VL3. Antía Otero, na canoa A. Carla Corral, do Sirio, no K1A. Valeria Oliveira do Breogán na canoa B e Lucía Val do Albiones no K1B. Remataba o programa das embarcacións individuais e comezaba o dos barcos de equipo. Nalgúna categoría tamén houbo que pasar unha rolda previa para acceder ás semifinais. Despois, en función do número de participantes, pasaban os 3 primeiros ou os 4 primeiros e o quinto mellor tempo a final. Como no K1 e na C1 disputáronse as finais de consolación. Estaban en xogo dende o 10º posto ata o 27º. Estas son algúns das imaxes desas finais B e C. Sempre espectaculares K4 abrían as finais A. Nas embarcacións de equipo non se divide como nas individuais aos cadetes de primeiro e de segundo ano. Participan todos nunha mesma categoría.
Un par de detalles destacaban esta final feminina. Por un lado, o Náutico de Sevilla demostraba o seu potencial metendo 3 tripulacións nesta rolda. Polo outro, todas as olladas estaban postas no uniforme vermello do Santiago Tarrac. No 2018, sendo de primeiro ano, esta mesma tripulación acadaba nesta pista o título no Campeonato de España. Agora, cunha temporada máis de experiencia na categoría, asumían sen reparo a condición de favoritas. En algún momento da carreira, puido dar a sensación de que unha das embarcacións sevillanas se achegaba ao barco Irundarra, pero foi tan só un espellismo. Final moi tranquilo para Eider, Mayalen, Uxue e Irene. Antes do comezo da seguinte final, respirábase certo ambiente de desquite. Os antecedentes delataban a situación. Os rapaces do Rodeira, Joel Becerra e Raúl Estevez, conseguían o ouro e a prata no C1. Pola contra, a tripulación do Port de Pollensa chegaba a esta final cun sentimento de decepción. Cristian Agu non puido rematar na canoa individual e Pere Prats quedaba fora do podio. Grazas á embarcación de Cangas, podemos ver a final dende outro punto de vista. A mirada de Raúl insinuaba que nesta ocasión os rapaces de Kiko Martín, adestrador do dobre diploma olímpico 7 Benavides, estaban intratables. Nos últimos 200 metros, os rapaces do Rodeira padexaron para asegurar a prata. Pola contra, os mallorquíns non baixaron a cadencia ata entrar na liña de meta. Na final do K2 masculino, a tripulación do piragüismo El Sella, con Ernesto Goríbar, que gañara prata en K1, e Raúl Bratosín, puxo un ritmo moi vivo dende os primeiros metros. Tiñan a clara intención de sorprender os favoritos da final, a embarcación do Náutico San Antoni. Esta carreira mosou que un K2 é máis que a suma de 2 bons padexeiros. Mario Merallo puxose a fronte do proxecto dos Tartesos hai unhas temporadas. O asturiano traballa a conciencia os barcos de equipo. Os seus rapaces, polos resultados en K1, non estaban entre os punteiros, pero aguantaban a metade de carreira nos postos de cabeza. Precisamente foi a partir do 500 cando a proa do K2 de Bruno García e Hugo Prendes comezaba a pedir paso. Momento no que empezaban a sufrir os asturianos do Sella. Uns últimos 100 metros impoñentes, os eivisencos chegaban cun segundo e medio de vantaxe sobre os onubenses dos Tartesos. Salimos ya colocados adelante y luego prácticamente hasta el 500 fuimos muy parecidas y ya luego al final nosotros y la K2 de Tartesos de Huelva ya nos escapamos un poco más y hasta el sprint. Estaban todos bastante fuertes, por ejemplo los de arriba de Sella tiraron de nosotros hasta el primer 500, los de nuestra derecha también subieron al final, entonces bastante complicada la carrera. Se había unha carreira nesta xornada de domingo onde case ninguén apostaba pola sorpresa, era a final C2 cadete feminina. Sabimos como Antía Romero e Ángela Jorge non tiñan oposición na canoa individual, polo que estaba todo predisposto para que se repetira o mesmo esquema. A intriga da final estaba na loita pola segunda praza. Destacaban dúas tripulacións con rapazas de primeiro ano, as xemelgas Oliveira, Valeria e Yolanda, e as Marías, Moreno e Prats. Mentres a embarcación do Cidade de Pontevedra e o seu, Port de Pollensa e Breogán, poñían emoción. Non estaba o día para fixarse nos tempos, pero sí para ver como manobraban unha embarcación moito máis complicada que a C1. Victoria para Antía Otero e Ángela Jorge, e a prata que ia ser para María Moreno e María Prats, que deixaban bastante descolgadas as xemelgas do Grove. A carreira foi moi ben e as condicións meteorolóxicas non nos permitiron facer un bo tempo. Nos obxectivos para esta temporada o Campeonato do Mundo que se celebrará en Rumanía en agosto.
toque nostálxico puxo a única final en C4. Foi das poucas carreiras onde non se cubriron todos os carreiros. Dende que esta modalidade desapareceu do programa olímpico, foi perdendo presenza en case todas as competicións. Aínda así, nesta Copa de España de Novas Promesas, podemos comprobar a plasticidade dos 11 metros deste tipo de embarcacións. Os adestradores empregan esta modalidade para que os canoístas con menos experiencia teñan a posibilidade de padexar nunha final da Liga de Novas Promesas. Mesturan a deportistas contrastados con outros que aínda están comezando a súa carreira. Na final comprobamos, grazas á Cámara da Embarcación de Pontecesures, que manter a coordinación entre 4 padexeiros, nin moito menos, é unha tarefa sinxela. 2 tripulacións, unha do Náutico de Sevilla e outra da Escola de Piragüismo Aranjuez, chegaban os últimos metros en disposición de loitar polo ouro. Por detrás, Pontecesures pelexaba co outro dos grandes clubes sevillanos, o Círculo de Labradores. Boa subida dos andaluces Pablo, Nacho, Rafa e Javier, que entraban primeiros. A organización da proba, para que tiveran visibilidade nas 2 xornadas de competición, trasladou do sábado ao domingo a final de K1 L3. Xoana Raimúndez, do Piragüismo Vilaboa, foi a única participante. Moi concentrada durante a carreira, o vento seguía soprando con intensidade, pero sen perder o sorriso, entraba na liña de meta. Volvemos á espectacularidade dos K4. As características da embarcación provocan que sexa moi complicado remontar, polo que neste tipo de probas xa se pode perder toda opción de medalla nada máis saír. Neste caso, a estrategia dos adestradores é importante en función das características do plantel de deportistas. Teñen que priorizar unha ou outra modalidade. Almudena Ávila, do Grupo de Cultura Covadonga, apostou por esta final e artellou unha tripulación cos seus mellores padexeiros Carlos, David, Adrián e Pablo. O vermello foi a cor de moda nesta regata, xa que os padexeiros de Yuxtanan, pola rúa número 4, chegaban os últimos metros con opcións de disputarlle a victoria aos asturianos. Ouro ia ser pro grupo e prata para os rapaces de Mérida. Chegaba a final desta Copa de España coa carreira do K2 feminino. Destacaban 2 tripulacións, a de Santiago Tarrac con Mayalen Arsuaga e Irene Gorrochategui, e a do Círculo de Labradores con Lucía García e María Machado. Pero como xa vimos noutras probas, os barcos de equipo son máis que os nomes que o compoñen. O fundamental é como se traballan. Nesta final foi crucial o papel de Albert Corominas, que ademais de ser un magnífico deportista, que ten unha prata nun mundial de maratón, ten bo ollo como técnico do Natación Bañolas. Laura Serra e Laura Villanova, sen grandes resultados individuais, estaban pelexando polas medallas. No treito final, o K2 do Círculo collía unha lixeira vantaxe. A emoción estaba na loita pola prata. Cedían as favoritas do Santiago Tarrac, polo que a medalla marchaba para Girona. Chegaba a entrega de medallas final. Xoana Raimúndez en KL3, Santiago Tarrac no K4, Portepollesa no C2, Club de San Antoni, Antía Otero e Ángela Jorge en C2, Náutico de Sevilla en C4, Grupo de Cultura Covadonga no K4 e Lucía García e María Machado do Círculo no máis alto no K2. E a victoria na Seral Pro Clubes do Náutico de Sevilla. Folles todo a vindeira edición de Padexando.